de todo o que vamos falar durante esta pequena charla. Primeiro vamos ver un pouquiño que son os tratamentos alternativos en xeral na veterinaria. Despois xa vamos falar máis do vacún de leite ecolóxico en España. Despois, por que se están usando estes tratamentos, para que se están usando. Chegamos ao punto controvertido que é a satisfacción dos gandeiros e a eficacia, e despois unhas conclusións. Entón, primeiro temos que definir o que son os tratamentos alternativos. Realmente é algo complicado, hai moitas definicións, e ademais de moitas definicións, moitos sinónimos. Podemos falar de tratamentos alternativos, medicina complementaria, medicina alternativa, medicina tradicional, medicina non convencional. Entón, todo isto complícasenos moito. Utilizamos, por exemplo, a definición que dá a Organización Mundial da Saúde, é unha definición bastante complexa, que nos di que a medicina tradicional son prácticas, son enfoques, son coñecementos, son creencias sanitarias, que a súa vez incorporan medicinas basadas en plantas, en animais, en minerais, terapias espirituais, que se poden aplicar de forma individual ou en combinación, e todo isto é para manter o benestar, tratar, diagnosticar e previr as enfermidades. É unha definición moi complexa. Temos outra máis sinxela, que a min me gusta máis, que di que a medicina complementaria ou a medicina alternativa é diagnóstico, tratamento ou prevención que complementa a medicina convencional, contribuindo as dúas a un todo común, e que satisface unha demanda que non estaba satisfeita pola ortodoxia, entendendo como ortodoxia a medicina convencional. E a súa vez diversifica iso que coñecíamos nós como medicina. É o que decía onte Xosé Ignacio, ata agora tiñamos moi claro que era a medicina, pero pouco a pouco vanse nos abrindo novos horizontes. Dentro de todas estas medicinas hai moitas. A fitoterapia, que é aquela relacionada cas plantas, a homeopatía, con dilucións de diferentes sustancias, xa sexan plantas, animais, minerais, a acupuntura, que son técnicas manuais con agullas en diferentes partes do corpo, quiropráctica e osteopatía, máis relacionada co sistema locomotor. Bueno, temos moitísimas. En canto a se están usando ou non, bueno, pois nos últimos anos o uso das terapias alternativas, neste caso en medicina humana, incrementouse moito. E incrementouse moito porque os pacientes nós temos dúbidas sobre esa medicina convencional ou que coñecemos tamén como medicina alopática. Moitas veces motivada por eses efectos adversos que vemos nos fármacos e tamén porque temos un maior acceso á información. En canto a como se está usando ou en que medida se está usando, pois depende moito do país. Estes datos que mostro aquí son datos da Organización Mundial da Saúde. Por exemplo, en África di que o 80% dos pacientes que utilizan medicina alternativa. En Australia, o 48%. En Bélxica, un 38%. En Francia, un 75%. En Norteamérica temos a Canadá cun 70% e Estados Unidos cun 42%. Hai grandes variacións que dependen moito da tradición que teña o propio país no uso destas terapias, tamén na legislación do propio país, xa que hai países no que estas terapias están incluídas dentro dos sistemas sanitarios, e tamén do nivel económico das zonas, xa que este tipo de terapias normalmente son máis económicas e, polo tanto, tamén depende diso. Que é o que ocorre en España? Pois en España o uso das terapias alternativas é realmente baixo. Non temos unha tradición no uso deste tipo de terapias. Existen estudos, uns máis recentes, como este do ano 2012, que di que o 33% da población española usou ou está usando homeopatía, neste caso cun alto grado de satisfacción. E temos outro máis antigo que nos di que o 47,8% da población española utiliza ou utilizou algún tipo de terapia alternativa. Ahora vimos un pouco o que estaba ocorrendo en humana, vamos ver que ocorre en veterinaria. Pois en veterinaria, o uso das terapias alternativas moitas veces ligouse aos animais de compañía. Animais de compañía daquelas persoas usuarias de homeopatía, polas costumes do propio propietario. Que ocorre na gandería? Bueno, pois en gandería convencional case non hai estudios sobre o uso da homeopatía nin de ningún tipo de terapia alternativa. Pero se nos pasamos á gandería ecolóxica, o uso das terapias alternativas está crecendo nos últimos anos. Motivado, eso sí, moitas veces por esas legislacións europeas ou dos propios consellos reguladores, donde se limita o uso dos tratamentos convencionais. Temos aí o regulamento que é o que nos está regulando ata agora, que é o 834/2007. Este regulamento, no caso de Europa e, polo tanto, afectanos tamén a España, limita o uso das terapias alternativas.
Se nos vamos a outro sistema de produción diferente, como é o caso dos Estados Unidos, prohíbese o uso, das terapias convencionais. Prohíbese o uso das terapias convencionais. Despois temos tamén a IFOAN, que tamén favorece o uso deste tipo de terapias. O uso de tratamentos alternativos, pois sí, posúe certas vantaxes, moitas máis, pero entre elas, para os gandeiros, probablemente as que máis lles interese, é que non hai limitación no seu uso, que non teñen período de supresión e que tamén son máis baratas. Pero, ollo, aquí chega o problema, porque sempre nos atopamos con isto, de que non hai estudos sobre a efectividade destas terapias, e os que hai son moi limitados e moi contradictorios. Presento vos aquí varios autores que nos din que sí que hai un claro efecto dos tratamentos alternativos, pero que tamén temos outros que din completamente o contrario, que son detractores do uso deste tipo de terapias. A homeopatía, que é unha das terapias alternativas, é a máis usada nas granxas de vacún de leite ecolóxica en todo o mundo. Por exemplo, poño vos aquí que no Reino Unido o 56% dos casos de mamite tratáronse con homeopatía. E temos en contraposición a Suecia, en xeral os países nórdicos non utilizan moito este tipo de terapias e o uso da homeopatía en Suecia nos animais de granxa é moi baixo. Vimos que se estaba utilizando para tratar a mamite, as diarreas neonatais, como prevención e tratamento de endometrite, tamén para a infertilidade, tamén para as infestacións parasitarias. Agora sí, que é o que ocorre no vacún de leite ecolóxico de España? Estás utilizando ou non se está utilizando? Pois para iso contamos con 56 ganderías do norte de España que representan máis do 80% da produción de leite ecolóxica de España. Tiñamos 33 ganderías galegas, 14 asturianas, 6 cántabras e 3 do País Vasco. Fíxoselles unha enquisa persoal na que se lle preguntaron moitas cousas, pero especialmente tamén se usaban ou non terapias alternativas. Cal foi a nosa sorpresa? Pois que 18 das 56 granxas usaban terapias alternativas, o 32,1%, das cales 12 usaban homeopatía e 6 granxas usaban fitoterapia. E 3 delas combinaban homeopatía e fitoterapia, dependendo un pouco da patoloxía. Tamén atopamos algo moi característico que é que cara a zona leste estudada o uso deste tipo de terapias incrementábase. Mentras en Galicia só unha das 33 granxas ecolóxicas utilizaban, neste caso era homeopatía, no País Vasco o 100% delas, das 3 granxas, as 3 estudadas, utilizaban este tipo de terapias. Quizás este relacionado co que decía Xan, que aquí en Galicia o uso de tratamentos convencionais está moi estendido e non tan limitado. Atopamos a súa vez un paralelismo entre a veterinaria e a medicina humana. Nun estudo feito no ano 2012 tamén se atopaba incrementado o uso das terapias alternativas en humana cara a parte leste de España. E, ademais, os usuarios de terapias alternativas mostraban unha maior confianza neste tipo de terapias cara ao leste. Pero este paralelismo non só en España, senón, por exemplo, no Reino Unido, como decíamos, o uso de terapias alternativas nos animais está moi estendido. En un estudo do 2004 decíanos que a mitade da población do Reino Unido usaba terapias alternativas. En Noruega, outro país nórdico, o uso de terapias alternativas nos animais tamén está moi baixo. Un estudo do ano 2004 decía que o 14% dos granxeiros ecolóxicos de leite utilizaba homeopatía nas súas granxas. Parecido ao que di este autor, que só o 12% da poboación utiliza terapias alternativas. Tamén preguntamos aos gandeiros por que usaban estas terapias, que motivacións os levaban a probar con novas terapias. Aquí vos mostro este gráfico, e a maioría dos gandeiros respondían que os regulamentos ecolóxicos eran os que os levaban a probar con outro tipo de terapias. Tamén decían que a reducción dos antibióticos tamén era un factor importante para eles, moitas veces motivado polas resistencias. Ter un veterinario homeopático tamén era un factor importante para probalas. A inefectividade tamén dos tratamentos convencionais e tamén a experiencia persoal. En canto á legislación, temos aquí o regulamento, especificamente di que as enfermidades eran tratadas de forma inmediata para evitar o sufrimento, que se poden utilizar medicamentos veterinarios alopáticos de síntesis, incluídos os antibióticos, cando sexa necesario, e baixo estrictas condicións, pero cando o uso de produtos fitoterapéuticos, homeopáticos ou de outros tipos non sexa apropiado. E que, ademais, haberá restriccións respecto aos tratamentos e ao período de espera. Polo tanto, o que nos leva é a que temos que reducir o número de tratamentos.
Tamén víamos que a reducción do uso dos antibióticos era outro dos factores máis importantes que levaba os gandeiros a probar con estas medicinas alternativas. En Noruega, esta autora atopaba que as resistencias antibióticas eran a principal preocupación que tiñan os gandeiros, xunto coa reducción de custos. E tamén a inefectividade dos tratamentos convencionais. Fixose un estudo no ano 2010, este estudo está relacionado co control das mamites, e reflectiuse que moitos dos gandeiros probaban a utilizar terapias alternativas porque os tratamentos convencionais non eran eficaces, pero que, a súa vez, a estrategia de tratamento con tratamentos alternativos tampouco eran completamente eficaces. Agora chegamos á parte de para que as están a utilizar. Bueno, pois nesta primeira diapositiva mostrovos esta táboa. Nesta táboa vemos, por un lado, as granxas que utilizan a homeopatía, por outro lado, as granxas que utilizan tratamentos convencionais. E vamos comparar o número de tratamentos que se fan nunhas granxas e noutras. En canto aos tratamentos totais, os tratamentos están expresados como tratamentos por vaca e por ano. En canto aos tratamentos totais, vemos que hai un maior número de tratamentos, ademais moi grande, nas granxas que utilizan tratamentos convencionais en relación ás granxas que utilizan homeopatía. E como a mamite é o principal problema que teñen as granxas de produción de leite, xa sexan ecolóxicas ou non, miramos tamén o número de tratamentos de mamite que se facían para ver se aí estaba a diferencia. Pero non, a diferencia non se atopaba aí porque o número de tratamentos que se facían era moi similar. Seguimos investigando e atopamos que a diferencia se vía nos produtos ou nos tratamentos de secado. Mentras que as granxas que utilizan tratamentos alopáticos, é dicir, tratamentos convencionais, secan a prácticamente o 70% dos seus animais, as granxas que utilizan, neste caso, a homeopatía, secan en torno ao 20% dos seus animais. Isto lévanos a pensar que esas granxas que utilizan tratamentos convencionais teñen unha filosofía moito máis próxima á filosofía convencional, de secar ao 100% dos animais. Mentras que as granxas que utilizan tratamentos alternativos, en este caso era a homeopatía, danse conta desa necesidade de reducir o número de tratamentos e, polo tanto, fan secados selectivos e só fan naqueles animais que os recontos de células somáticas sexan extremadamente altos e que lles poida provocar problemas na seguinte lactación. Neste seguinte gráfico vemos cales son as principais patoloxías ou enfermidades que se trataban con terapias alternativas. Vemos que a mamite era a máis tratada. Tamén se trataban casos de anestro e despois temos os secados tamén. Pero ademais de que a mamite sexa máis tratada, unha das cousas particulares era que de todas as granxas que utilizaban, neste caso era a homeopatía, para tratar a mamite, a metade delas combinábanos con tratamentos convencionais, non utilizaban só a homeopatía. O anestro, todos os que facían tratamentos alternativos, facíanos con tratamentos alternativos, e o secado, pois tamén combinaban un pouco. Isto non só ocorre en España, a mamite é a patoloxía ou a enfermidade que máis frecuentemente se trata con terapias alternativas, tanto no Reino Unido, en Alemanha ou en Irlanda. Lóxico, porque tamén é a enfermidade máis frecuente. Que produtos se usaban? Eu non son veterinaria homeópata, pero preguntábamos aos gandeiros que produtos utilizaban. E contábanos que para o caso das mamites, pois utilizaban fitolaca, belladona, pulsatilla, aconitum. Tamén utilizaban tratamentos a partir de cultivos bacterianos puros, en dilucións, porque a homeopatía sempre con dilucións, como é o Streptococcinum, que se realiza a partir de cultivos de microorganismos do xénero Streptococcus, ou Colibacilinum, que se realiza tamén a partir de cultivos de Escherichia coli. Un dos produtos máis utilizados é un produto comercial que é o Traumel, que é un tratamento que se obtén a partir de diferentes dilucións de diferentes plantas e que ten propiedades antiinflamatorias. En canto á fitoterapia, tamén nos contaban que utilizaban, por exemplo, caléndula. Para o caso do anestro, utilizaban sobre todo foliculinum, que é un tratamento homeopático, que é a hormona estrón en diferentes dilucións. E no caso dos secados, aqueles gandeiros que realizaban secados con terapias alternativas, utilizaban ou fitolaca, ou ben ortiga, ou ben avea. Tamén, como son produtos homeopáticos, en diferentes dilucións. E chegamos, quizáis agora, ao punto máis controvertido, que é a satisfacción e eficacia. Pois, eu vou decir o que decían os gandeiros, que dos 18 que utilizaban terapias alternativas, 12 deles homeopatía e 6 deles fitoterapia, case o 90% continuaron utilizándoas.
e cun alto grado de satisfacción. E só 2 deles deixaron de utilizalas porque non lles eran eficaces, decían. Tamén temos que ter en conta que non todos estes gandeiros contaban cun veterinario homeópata que lles puidese resolver as dúbidas ou simplemente tratar a eses animais, polo tanto aí a eficacia vai ser moi disminuída. Pero chega quizáis o punto controvertido, que os científicos siguen dicindo que a falta de evidencia é o principal problema co que contan estas alternativas. O propio Ministerio de Sanidade, Política Social e Igualdade, no ano 2011, emitía esta nota resumo, na que decía que ainda son moi escasos o número de estudos publicados de calidade que proporcionen un alto grado de evidencia sobre a súa efectividade destas terapias, pero que non obstante que non haxa estudos non quere decir que non sexan eficaces. Isto é o que di o Ministerio. Entonces, que podemos concluir a todo isto? Pois podemos concluir que o uso de terapias alternativas na gandería ecolóxica de produción de leite en España é menor que noutros países, debido a esa baixa tradición que ten xa España no uso deste tipo de terapias, pero que os gandeiros que a utilizan teñen un elevado grado de satisfacción. Isto demóstrase porque continúan utilizándoas. Que a principal motivación que nos dan os gandeiros para usar este tipo de terapias é que é necesario reducir o número de sustancias químicas, promovido pola legislación ecolóxica, sí, pero que é necesario reducir o número de sustancias químicas. E que principalmente úsana para a mamite, que tamén é a enfermedade máis frecuente nos rabaños ecolóxicos leiteiros de España. E que debido a esa falta de evidencia científica sempre temos que utilizar este tipo de terapias con rigor. E xa non só con rigor porque non teñan evidencia científica, senón tamén é necesario máis veterinarios homeópatas, máis xente que coñece este tipo de terapias, porque senón a eficiencia que vamos ter da utilización vai ser moito menor e, polo tanto, non vamos poder ter bons resultados. E nada máis, moitas grazas.